Hola a todos e a todas. Bueno, hoxe quería ensinarvos aquí unha cousa que para min ten un certo significado, porque resulta que a última das réplicas de gaitas antigas que nos faltaba por facer, porque no noroeste hai unhas 15 zonas distintas de gaitas, pois as asturianas do centro e do oriente, as eonaviegas, están tamén despois as chairegas, están as da costa occidental de Galicia, están as gaitas de Ronquillo de Pontevedra, todas as da zona sur de Galicia, están as anabresas, están as transmontanas, brigantinas, tamén están as gaitas de entre Douro e Miño, as gaitas dos Sespreiras, están as gaitas de Coimbra e as gaitas de Extremadura. E as gaitas alistanas. A única gaita da que non fixéramos aínda unha réplica eran as gaitas alistanas, nin das que tampouco miráramos ningún tipo de repertorio. Entón, esta gaita que teño aquí na man é pois a primeira réplica dunha gaita alistana que se fai, que eu saiba. Entonces, fixemos unha réplica de dous punteiros diferentes. Un é un punteiro de Modesto Mata e outro é un punteiro de San Juan del Rebollar. Modesto Mata era artesán. E este outro punteiro moi antigo que nos deixou Luís Pedraza, o noso amigo Luís Pedraza, tamén o replicamos. Este está aproximadamente en si natural, este está aproximadamente en dó. Os alistanos usan palletas, mirade, moi pequeniñas, parécense moito ás palletas asturianas, e son moi distintas das palletas sanabresas. Sanabria e aliste están moi cerca. Sanabria está por riba, aliste está por baixo. En sanabria aparecen gaitas bastante graves, en aliste aparecen gaitas moi agudas que non aparecen en sanabria. Por exemplo, esta gaitiña como este punteiro, pois en Sanabria non aparece ou non apareceron por agora. As palletas sanabresas son bastante máis grandes que estas, por máis que, bueno, pois se parecen na forma de construílas. Bueno, entón, sobre o xeito de tocar dos alistanos, pois é moi curioso. Contrasta bastante co dos sanabreses. Os sanabreses son bastante serios tocando, inda que, bueno, teñen a súa ornamentación, pero os alistanos teñen unha música moito máis, para o meu gusto, moito máis lixeira, inda que se parece, á sanabresa, pero é moito máis lixeira. Contrasta sobre todo con quen teñen enfrente. Os alistanos teñen enfrente a xente da terra de Miranda, que é un tocar absolutamente sobrio, unhas gaitas moi graves, porque, como xa sabedes, pois, nos pensamos que as gaitas sonan un pouco como o sitio onde habitan. Aliste é unha zona montañosa e Terra de Miranda pois é unha zona completamente chaira e, polo tanto, correspóndenlle palletas grandes, gaitas graves, etc., etc. Bueno, entón, pois, temos aquí esta gaita, o punteiro de Modesto Mata. Sobre a forma de tocar dos alistanos, o que máis destaca son as apoiaturas que fan constantemente sobre a tónica, que ademais lle teñen un nome característico, chámanlle escarbar. Chámanlle escarbar porque produce é un movimento rápido do meniño hacia atrás, que literalmente escarba na madeira, de forma que os punteiros alistanos coñécense porque teñen enormes desgastes no furado que tapa o maimiño de abaixo. Incluso hai moitos punteiros que teñen aquí unha placa de metal porque foron tocados durante tanto tempo e por tantas persoas que acabaron por desgastar completamente a madeira. Esas apoiaturas, ese escarbar sobre o burato da tónica, pois conduce a esa forma tan característica alistana. Entón, o que vamos a facer, a Rosa e eu, é que vos imos a tocar, primeiro, pois, imos botar unha muiñeira alistana, e despois imos botar unha desos corridos alistanos característicos. Vamos a ver.
quería comentar unha cousa, porque hai aí unha especie de discusión entre se a escala listana ten o sexto grado rebaixado ou ten temperado. Pois creo que, bueno, despois de facer esta réplica se encontrei o porqué nunhas grabacións o sexto grado aparece máis rebaixado e noutras aparece máis alto, aínda dentro dos mesmos gaiteros. E é simplemente porque estas réplicas, estas gaitas antigas alistanas, teñen o sexto grado moi sensible. De forma que, por exemplo, podedes tocar así ou un poquinho menos de aire. Esa é a explicación. É dicir, cando as palletas estaban o mellor un pouquiño máis duras e o gaitero daba un pouquiño menos de aire, pois o sexto grado tende a ser un pouquiño máis rebaixado. Pero como é o sexto grado, un oscens que salga rebaixado enseguida dá esa impresión desa escala, pois que tende a esas escalas máis pois de tipo árabe. Pero bueno, hai grabacións das dúas e con estes punteiros pois a realidade é que se pode tocar dos dous xeitos. Senón, pois aí tedes, vamos tocar o baile da medida, e aí podedes ver como apretando un casi nada menos, aínda que a gaita sigue estando afinada, pois podese conseguir esa impresión dun sexto grado un poquinho máis grave.